son os galegos. E esta identidade e sentimento de pertenza á nosa cultura comeza a forxarse moito antes do berce. Témonos que remontar xeracións e xeracións atrás aos nosos tataravós. Elas e eles foron labregos, traballaron na terra cada ano. Pouco a pouco melloraron as ferramentas que utilizaban, gracias ás que aforraban tempo e esforzo. O máis curioso de todo isto é que en cada zona lles poñían nomes diferentes. Somos rurais e para nosotros esta é unha galleta. Pero hai xente que le chama galleta Olga Bieldo, pala de gancho, horquilla. Somos rurais e para mí esto é un plantón. Son rural. Teño aquí o enciño para ensiñar a erva para as vacas gallegas, que son as que máis comen. Somos rurais. Para nosotros es una vasoira. Somos rurais. E isto para mí é unha regadeira. Somos rurais. Vou-vos ensinar. Isto é un arrancador, porque é para arrancar as coles. Entonces, colles así e tirabas. En vez, antes as coles son moi grandes e teñen moita raíz, entonces tirabas por ela, hallábaste. E con isto tiras e arrancas as coles de maravilla. Coles, repolos e todo. Somos rurais e para nós este é un fouciño. Somos rurais e para esto es un ensino. Somos rurais, esto es una fouxe. Esta ferramenta se llama fouciño. Somos rurais e para nós isto é un porquito. Sirve para echar a erva. Somos rurais e eu escuchamos tractor. Estos vídeos son unas fiel reflexio da riqueza cultural do rural galego, do traballo do campo, de o que facer da nosa xente. Unha danza que segue viva en cada un de nós. Somos rurais!